Ben, moi boa tarde, benvidos, gracias por estar connosco un día verdadeiramente importante. No Belén, no Nadal en Begonte temos 2 días sinalados, e o comezo e o final. No comezo porque a apertura do Belén, a renovar outra vez como é algo cíclico, renovar de novo o Belén para poder enseñarlo a todo Galicia, e cando pechamos, porque entregamos os premios dos certames culturais, pois, de alguna maneira, satisfacémonos dos resultados e empezamos a planear para o futuro. Pero este ano, sin que seña un número redondo, botamos contas, levamos a edición número 53, levamos 52 anos, e parece que foi onte cando empezamos. No 1992 publicamos este libro, cos 20 primeiros anos do Belén. Temos agora a tarefa pendente de facer a historia dos 50 anos. Estamos xa iniciando o ano 53. Temos a obriga, mentras vivamos os que conservamos memoria de outros tempos, a deixar isto patente. Porque, veredes, neste libro, non sei que non se ve desde aí, pero fiadesvos do que eu vos diga, aquí en esta foto aparece o bispo de Mondoñedo, aquel lembrado Monseñor Araújo, bendecindo o primeiro Belén, un Belén pequeniño que había abaixo, e estaban ao lado don José, irmão de don Jesús, don José, o creador, inspirador do Belén, e un matrimonio cunha nena pequeniña, José Rodríguez Varela, a súa muller Pilar, e a nena Pilarita. Pilarita é a única que nos queda daquel tempo e que ten que axudarnos a escribir aquela historia. Bueno, Pilarita está connosco, levántate que te vexan. Pilarita é a filla do creador do Belén. A filla do creador do Belén e da súa muller Pilar. Moitas figuras do Belén teñen o pelo de Pilar. E Pilar non se queixaba, pero constataba que a súa casa, especialmente a mesa do comedor ou sala de estar, estaba todo o ano ocupada por figuras do Belén. Non está aquí nesta foto, por moito que busquemos Josiño, o outro fillo. Josiño non había... non nacera aínda, é moito máis novo. En fin, esta é a historia que temos que contar, en base ao que nos lembremos, pero en base a quenes foron protagonistas aínda sin ter conciencia en aquel momento de que iso pasaba. 52 anos. Logo mencionei un pouco outras cousas que ten de especial, pero agora é mellor que a música abra este acto de hoxe, a música que está a cargo de 2 profesores. O conselleiro entrar dime que raro verte sin banda. Eu decía, non, é que a banda está aquí, profesores da banda están aquí, a banda está en Raba de Begonte, Outeiro de Rei e Friol, porque é un milagro musical que naceu en Galicia por obra e gracia de Armando, que non sei onde está, pois sempre está en lugar modesto, por obra e gracia del. Entón, vamos a abrir con 2 profesores das escolas Músico Crisanto que van a interpretar. Bueno, Tabea Grasser é profesora de voz, acompañada ao piano por Gerald Vázquez, pianista, e van a interpretar Soños do meu fogar, precisamente de Gerald Vázquez. Con eles abrimos musicalmente este acto, repito, tan importante, tan garimoso e tan para recordar.
Voy a ser Gerald Vázquez para abrir este acto, que ahora vai ter continuación coa salutación do noso presidente de honra, Jesús Domínguez Guizán, irmán continuador do traballo do lembrado José Domínguez Guizán, do que leva o nome esta casa, este centro cultural. Vai agora dirixirnos as palabras de salutación como presidente de honra. Benvidos todos ao Belén de Begonte, ao comenzo dos actos correspondentes á edición que fai o número 53 desde aquel 1972 que comenzamos a vivir o Nadal de xeito efectivo e diferente. Os 52 anos que transcorriron leváronse amigos, familiares, algúns fixéronnos moi maiores, pero deronnos innumerables satisfaccións por poder ofrecer ao noso mundo máis directo unha mensaxe religiosa, cultural, social e galega que representa o noso sentir máis fondo. As nosas creencias, a nosa fe. Unha fe que entronca coa cultura, coas artes, coa artesanía, coa electrónica, co traballo e a dedicación das xentes de Belén para manter viva unha idea, un mensaxe, por riba do espacio do tempo que cada ano cristaliza de novo en Begonte. Por iso xa leva o nome de Begonte do Belén, que lle puxeron os seminaristas de Mondoñedo. Agradecendo moi sinceramente a presencia do pregoeiro don Ramón Rodríguez, no nome de meus irmáns, de José, o fundador de José Rodríguez Varela, o creador, de todos os que se foron físicamente, pero siguen connosco, e de todos os que siguen a traballar a favor do Belén. Gracias por acompañarnos
e desexo de que o neno que honramos no noso nacemento nos prosexa sempre. Gracias. Vai Román Rodríguez vai pronunciar a continuación o pregón do Nadal en Begonte na súa edición número 53. En todos estes anos sempre soubemos escoller moi ben, porque tiñamos na percura un denominador común, e é que foran amigos do Belén, amigos de Begonte. Román Rodríguez González, que naceu iba a decir no ano da Revolución, 1968, nun ano verdadeiramente simbólico a efectos sociais, naceu no lugar de Ovento, nas terras de Lalín, da diocese de Lugo, precisamente, e estamos en Mondoñedo Ferrol, casi na raya. É xeógrafo, é conselleiro en este momento de Educación, Ciencia, Formación Profesional e Universidades, pero desde como conselleiro Cultura ou Educación ou as dúas materias desde o ano 2015. Ten unha devoción especial por Begonte e así se veu demostrando por algunhas accións que marcarán o desenvolvemento futuro da educación e da sociedade begontina. Ten querencia por este Belén. O alcalde falaralle del, tiña interés en conocelo, tiña interés en visitalo, e hoxe visítanos como a nosa máxima autoridade, como pregoeiro do Nadal en Begonte. Benvido, Román Rodríguez. Bueno, é para min unha honra poder compartir con todos vós pois un acto tan simbólico, tan importante para o pobo de Begonte, para a Galicia inteira, pero para o pobo de Begonte, e sobre todo un acto que ten unha enorme trascendencia dentro da perspectiva emocional para as persoas deste pobo. E por iso síntome moi honrado de poder acompañarvos a todos, e a verdade é que me honra especialmente por estar pregoando, facendo de pregoeiro, pois dunha das manifestacións religiosas pois máis simbólicas do interior de Galicia. O Belén de Begonte é xa un emblema clásico, e sen dúbida é un dos elementos que definen estas terras e que definen o interior de Galicia. O Belén, xa se dixo aquí, xurdeu fai 53 anos. Xa choveu desde aquelas. Fixaremos se choveu que naquele ano, cando xurde o Belén, o mellor xogador de España de fútbol era Gálate, do Atlético de Madrid. Aquele ano ganou a Liga o Atlético de Madrid. Eu tiña 4 anos. Janet, unha cantante moi famosa, cantaba Yo soy rebelde. John Lennon cantaba Imagine. Led Zeppelin cantaba Escalera al cielo. E Serrat cantaba Mediterráneo. É dicir, xa pasaron moitos anos. Tamén naquele ano, a televisión española, a que había naquele momento, comenzou a emitir en Galicia e cometeu tamén a emitir en galego. E tamén no ano 71 foi declarada oficialmente a muralla e o casco histórico de Lugo como ben histórico. Sin embargo, todos estes importantes fitos se quedan pequenos ante o máis importante, sin dúbida, que foi a instalación por primeira vez do Belén eléctrico de Begonte. Quen houbera dito hai 53 anos que o que naquele momento era unha rareza, certamente era unha rareza, acabaría sendo un dos maiores atractivos turísticos e culturais, emocionais, sentimentais, pois deste pobo. E tamén, hai que dicido, pois un motivo de orgullo para todos os veciños, moitos deles aquí presentes. O Belén, o voso Belén, o Belén noso de toda Galicia, non só é un reclamo para os visitantes, para os turistas que aquí veñen a visitarvos. De feito, foi declarado ben de interés turístico non fai demasiado tempo.
tamén é, e quizás esa máis importante, pois é unha imaxe simbólica da unión que define este pobo, unha parte da súa identidade que prevalece ao paso do tempo e que se herda entre xeracións, como acabamos de ver xusto neste momento. Entón, naquel momento, os esforzos do cura José Domínguez Guizán e do artesán, que era profesor do Politécnico, como ben dixo o exdirector deste instituto, José Rodríguez Valera, puxeron un mimo, un auténtico mimo, que foi distintivo para unha tradición casi milenaria como é a dos Beléns. Porque hoxe todos sabemos o que é un Belén, o que significa, o que simboliza, cando se pon, as pezas que hai, pero cando xurden as primeiras representacións dos Beléns. Pois ben, xa nos din, a historia xa nos di, que os Beléns comenzan a estar xa nos muros das catacumbas romanas no século II. Teñen a súa historia. Tivemos que esperar, certamente, ata o século V, para que por fin aparecesen os primeiros Beléns físicos, con figuras que o Papa Sixto III promoveu naquele momento e que o creou a partir dos fragmentos do Santo Berce. Ao longo dos séculos, os Beléns foron tomando forma ata o día de hoxe. Primeiro, saíron ao espacio público, saíron das catacumbas do Vaticano ao espacio público. Pasaron incluso ás representacións teatrais. Así aparecen indicios e restos no século VIII deste paso. Tamén despois se fixo unha primeira recreación do Belén católico que xa inclúe a Xosé, a María e o Neno. E iso foi unha idea de Francisco de Asís, de San Francisco de Asís, na cidade italiana de Greccio. Foi o propio San Francisco quen colocou a palla e os animais, que non aparecen para nada na Biblia. Cando vemos o boi e o cabalo, pois aí é un invento pois de San Francisco de Asís, pero bendito invento. E tamén foi San Francisco quen fixo a disposición, a forma das principais pezas que aínda hoxe se ven en todos os Beléns de todas as cidades e de todos os povos do mundo. Foi tal o éxito do Belén de San Francisco que moi pronto pois todos os povos quixeron copiado e quixeron ter a súa fórmula, o seu propio Belén e a súa unidade a través dos seus Beléns. Posteriormente, tivemos a posta en escena con persoas reais, que se levou a cabo por primeira vez no século XIV. No século XIV, por primeira vez, se poñen persoas reais. E o primeiro pesebre con figuras de madeira foi exposto no ano 1534 en Nápoles. A partir de aí hai moitos e moitos pasos ata chegar a hoxe, ata chegar ao mundo contemporáneo e ata chegar, pois, ao Belén de Begonte. E a verdade é que o que fai único a este Belén, é o que xera que este Belén sexa único, quizás o máis importante, pois é a vida e a alegría que se comparte e que comparte o pobo de Begonte co seu Belén. O espírito da comunidade, a vontade humana, a tradición artística e espiritual únenos a todos en torno a un proxecto común, que celebra non só a chegada do Nadal, senón tamén que entre todos construímos os símbolos que nos fan ser parte desta terra. Como dixen ao comenzo, o Belén de Begonte é moito máis que a máis importante representación deste tipo que temos en Galicia. É tamén o corazón e a alma deste concello. Para escribir a historia de Begonte, para escribir a vosa historia contemporánea, basta botar un ollo aos cambios que experimentou o voso Belén, a transformación das pezas, o seu cuidado, a súa disposición, os avances tecnolóxicos, e a verdade é que máis de 50 anos despois o Belén de Begonte mantén o seu poder cautivador, inspirador e, por suposto, tamén espiritual. Begonte non se entende sin o Belén, quizás o seu principal símbolo ou un dos símbolos que máis se asocia a este pobo, e sirve tamén para que se reencontre, para que vos reencontredes todos en torno ao voso Belén. Confío en que esta tradición, esta longa tradición, se manteña
e hai que dar as gracias para iso pois a persoas que, por exemplo, Xulio Xiz fan para manter vivo esta tradición, por suposto xunto aos membros da asociación que o acompañan e, por suposto, o Concello é o máis importante, o conxunto pois dos veciños. Esta emblemática representación, este Belén, non só é un emblema voso, co é, non só é un emblema do Concello de Begonte, co é tamén un emblema de Galicia. Temos a responsabilidade de cuidado, tedes e temos a responsabilidade de custodiado, tedes e temos a responsabilidade de poñer en valor e de valorizado. Estou seguro que todos os veciños estades tremendamente orgullosos do voso Belén, forma parte da vosa identidade. Todos os anos o conxunto de Galicia, a través dos medios de comunicación, podemos compartir pois a simboloxía e a importancia tan singular deste Belén, e creo que para todos é un orgullo cunha manifestación cultural, popular, que xulde da base, que ten máis de 50 anos, se manteña todos os anos, poida seguir sendo pois un motivo de orgullo, poida seguir sendo un motivo de referencia, e xa para rematar, creo que o que hai que dicir con forza, con moita forza, é viva Begonte, viva o seu Belén, moitas gracias a todos e moi felices festas. Agradecidos a Román Rodríguez González, conselleiro e amigo, e desde hoxe máis amigo aínda como pregoeiro do Nadal en Begonte. Bueno, está connosco o alcalde de Begonte, José Ulla. Non é novedade que este, pero é novedade que esteña hoxe, porque estaba citado, creo que era en Valladolid, para recoller un importante premio ao Concello por non sei se avances tecnolóxicos ou de enerxéticos, avances ao fin. Pero aplazaronllo para mañá e entón pode ser el quen lle entregue en man ao conselleiro a placa que acredita. É o título de pregoeiro do Nadal en Begonte para o conselleiro de Educación, Román Rodríguez. Alcalde. Bueno, e xa costume que os nosos pregoeiros señan tamén agasallados por xente de Asnais. Seguro que o conselleiro sabe que esta asociación de familiares de persoas con discapacidade intelectual que leva un pouco máis que o Belén traballando en este campo e que é un dos primeiros centros de Galicia para dignificar a situación de persoas e empoderadas. Vai vir José Reigosa, que é o seu meritorio presidente, e ven acompañado de dous usuarios, José Ramón Rodríguez Sánchez e María do Carmen Pazos Silva. Traennos unha mostra dos traballos singulares que en Asnais se fan para contribuir a elevar o nivel de persoas que necesitan axuda. É unha reproducción da Mosqueira na muralla lucense, a parte máis emblemática, máis conocida, chamanlle incluso o mirador de Doña Urraca, que creo que non ten, digamos, ninguna xustificación, pero que vale para presumir, pero queda bonito, e vale para presumir de un monumento que é patrimonio da humanidade. Este é máis pequeno, pero é moi importante. Sí, sí. Mira.
Volvemos a continuación ao intermedio musical. Xa dixen, son profesores de músico crisanto da Raba de Begonte, Outeiro de Rei e Friol a banda, e son Tabea Grasser con Gerald Vázquez. Van a interpretar unha cerimonia de panxoliñas de Benjamin Britten. Como a cerimonia, a toda a obra é bastante longa, hoxe escollemos unha parte só, que é a parte na que unha soprano canta unha nana para o neno Xesús. Espero que disfrutedes. O mighty heart, young Jesus sweet, prepare thy cradle in my spirit, and I shall rock thee to my heart, and never more from thee Agradecemos a intervención destes dous profesores de músico crisanto, entidade que está dirixida por Armando Morales e que está presidida por o begontés Pablo Raba de Cacharrón. E, postos a facer mención, pois mencionarei en primeiro lugar que está connosco a familia de Manuel Gulín Rodríguez. Manuel Gulín Rodríguez foi membro do noso certamen de pintura máis de 30 anos. Faleceu, bueno, iba a decir sorpresivamente, sempre é unha sorpresa a morte, faleceu o pasado ano e entón o certamen de pintura convocado con esta ocasión é In Memoriam Gulín Rodríguez. Gracias por acompañarnos en a memoria de Gulín. Está connosco o presidente da Asociación de Belenistas de Lugo, Manuel Romai. A Asociación de Belenistas leva moitísimo tempo traballando na memoria do Belén, na posta en marcha de Belenes, en organizar en Lugo o pregón da Nadal. En fin, bienvenido, Manuel Romai, gracias por estar aquí. Invitación queda para os belenistas de Lugo que queirades vir visitar o noso Belén para facer un pase especial para todos vós como homenaxe ao vosso traballo. Moitas gracias. Damos a bienvenida a José Carlos Ulloa. Varias veces mencionamos estes tempos. Don Edelmiro Ulloa era un cura moi querido en Lugo, que era o capelán do Hospital Xeral, que durante toda a súa vida montou un Belén no hospital. Todo o mundo pensaba o Belén do hospital. Non, era o Belén de Don Edelmiro no hospital. Entón, esas figuras que el foi adquirindo pouco a pouco de mans de artesanos que llas prepararon, todas esas figuras, 31 en total, donounas o Belén de Begonte. Cando baixedes a ver o Belén e vexades unha máquina de mallar ali diante ao lado de un malle tradicional, esa máquina era do fondo de Don Edelmiro. Cando vexades unha tipo palloza que está lá á esquerda, tamén. E máis cousas, pero cando vaiades ao Museo do Belén e verades dúas columnas, dúas de estanterías cheas de figuras, ese é o fondo de Don Emilio. Gracias, José Carlos Ulloa, na memoria de teu tío, por este agasallo tan especial.
temos a presencia da alcaldesa de Paradela, Montserrat Mulet, que quixo vir a ver Belén e acompañarnos con motivo do pregón. Gracias, Montserrat, pola visita. Moitas gracias. E, por fin, gracias a Agrario Sánchez Ramil, que é xefa territorial de Educación da Xunta de Galicia en Lugo. Os que somos antigos costanos traballo pasar as novas denominacións. Entón, para mí é a delegada de Educación en Lugo. Xa sei que non é normativo eso, pero é así. Moitas gracias por estar aquí. O pregoeiro mencionou a quen se debía este traballo, esta magnífica realidade que temos. E permitidme que vos diga que os tres Reyes Magos. Pero os tres Reyes Magos non son Melchor, Gaspar e Baltasar que nos traen regalos, non. Son tres Reis Magos, fan maxia, que se chaman Carlos, Sito e Ramiro. Son os nosos tres Reis Magos, porque se eles nos faltan, faltaríanos o Belén. E teño que decirvos, gravamos un texto para que cando vayades ver o Belén haxa unha información por debaixo que nos sitúe onde estamos e que é o que temos ali ao rededor. Esa grabación a primeira vez quedou un pouco desfasada, entón acudimos a un técnico de Radio Popular de Lugo que Chema Losada, amigo, por certo, compañeiro en tempos de Sito, que arreglou, veu na traer aquí, probouna con eles e funcionaba. Cando veu os artiluxios mecánicos, os miles de conexións, o infinito traballo que ten o Belén por debaixo, que non se ve, e que cando hai unha avería, por intuición, saben ir ao lugar donde está producíndose esa interferencia, van cos ollos cerrados. Por iso eu digo, os nosos tres Reis Magos chámanse Carlos, Sito e Ramiro. Non sei se están aquí ou se están xa abaixo preparando a próxima evolución do Belén. De todas maneiras, os tres son moi humildes, pero saben que os queremos e perdemos moitas razóns para querelos. En fin, quen vai intervir a continuación, o que decía antes, que o conselleiro falou das axudas, o Concello está sempre connosco e detrás de nós. Por lo tanto, ora quen vai pechar oficialmente este acto é o alcalde de Belgonte, José Ulla. Habrá música para rematar, pero primeiro as palabras do noso alcalde. Os que somos pequenos temos que separarnos un pouco do atril. Ben, excelentísimo señor conselleiro de Educación, autoridades, veciños e veciñas, amigos, en definitiva, todos do Belén que nos reunimos hoxe aquí, moi boas tardes, e benvidos a este acto no que celebramos pois a posta en marcha do Belén, pero non só a posta en marcha do Belén, sino os actos que no Concello de Begonte celebra o Nadal e que en Begonte duran durante 2 meses. O Nadal en Begonte nada máis e nada menos que o celebramos durante dous meses. En primeiro lugar, gustaríame trasladar en nome de todos os veciños e veciñas de Begonte pois a enorme satisfacción e orgullo de que decidira pois aceptar a invitación para ser o pregoeiro deste ano do Belén de Begonte. Para nós, e personalmente podo dicir que un amigo de Begonte, porque sempre estivo disposto a escoitar as peticións do alcalde, moitas deles a veces xustas ou non xustas, necesarias ou non necesarias, pero sí, sempre estivo disposto a escoitarme, a atender o teléfono e colaborou e colabora en todo aquilo que lle pedimos dentro do Concello de Begonte. Dicir tamén, pois, que o Belén que hoxe inauguramos non é só un conxunto de pezas articuladas que cobran vida ou cobran movimento gracias a un enxeñoso sistema de pequenos motores eléctricos, senón que
é un símbolo da nosa identidade, un escaparate do talento, do esforzo, do traballo e do amor polo Nadal que sentimos no Concello de Begonte. De feito, durante 2 meses, milleiros de visitantes, máis de 40.000 persoas, achéganse a visitar o noso afamado Belén, pola súa beleza, pola súa singularidade e por todo aquilo que representa para Begonte, non? Une tradición, arte e tamén tecnoloxía, todo iso unido no que despois podemos disfrutar todos aqueles que aínda non o poidesen facer, non? Estamos moi orgullosos de haber conquerido o título de Festa de Interese Turístico de Galicia, pero dese momento xa nos puxemos en marcha para acadar tamén que sexamos Festa de Interese Turístico Nacional. E eu creo que como decía antes, por esa singularidade, por esa beleza, o vamos a conseguir, pero sobre todo tamén polo apoio das institucións. En este caso, eu creo que o apoio incondicional da Xunta de Galicia o vamos a ter, como apoia toda clase de arte, cultura, tradición e o esforzo que fan colectivos para poñer en valor todo aquilo que nos define ou nos diferencia como concellos e como comunidade. Por iso eu creo que o vamos a conseguir. Non me gustaría tamén facer como fixo Xulio, pois destacar o traballo incansable de todas as persoas que fixeron posible que o Belén perdure e viva máis de 50 anos, dende os seus creadores, José Rodríguez Varela, Xosé Domínguez Guizán, a dona de Varela, de Varelita, os seus fillos, toda a familia Domínguez Guizán, o presidente do honor, Don Xesús, que estuvo aí sempre ao carón, Xulio Xiz, que agora pasa a ser o presidente, pero que estuvo sempre detrás do Belén, e foi a persoa máis importante que tivo o Belén tamén. Pois, a partir de agora temos unha nova directiva que afronta o traballo con ilusión, e se ao final eu creo que o éxito do Belén é a unidade e o traballo, eu creo que hoxe máis que nunca pídolles a todos unidade, responsabilidade e xenerosidade para que o Belén perviva cando menos outros 50 anos máis, non? E a todos os que aquí vos atopades, pois tamén que formades parte deste Belén, deste soño que fai que cada ano Begonte brille de xeito diferencial con outros concellos e que faga que milleiros de persoas se acheguen a Begonte, sexa un lugar de reunión, de alegría, pois agradezovos tamén que sigades estando aí. E xa para rematar, eu creo que un solo desexo, pois que o Belén de Begonte siga sendo fonte de orgullo e de inspiración para todos nós. E como dixo o Román, que viva o Belén e que viva o Begonte tamén. Vai haber ainda outra intervención xa para rematar, pero quixera subliñar un pouco porque decía eu que este ano iba a ser especialmente especial esta edición do Belén. Por unha parte, aumentaronse os premios. Os premios pasaron de 4.960 euros a 6.330. Aumentouse un concurso, un certame relacionado con a imaxen, co vídeo, para poder premiar creacións de nenos e de maiores en relación co tema do Nadal. As 31 figuras máis para o Belén, do legado de Don Edelmiro. Todo Begonte é camiño ao Belén. Eu aconsellevos a que non o teña visto que busquen en internet, en Facebook, 19 figuras ou 19 anacos do Belén. 19 anacos do Belén. Hai unha creación magnífica de Belén Mendaña en relación co traballo de César Lorenzana, porque en este momento, en cada parroquia do Concello, e son 19, hai unha escultura relativa ao Belén. Aquí están as botas que o alcalde lle levou hai un par de anos, o ano pasado, a súa santidade, o Papa, a Roma, para dicirlle o que estábamos facendo.
feito 19 anacos do Belén que van ser un aval magnífico para a declaración de interese turístico nacional. Por primeira vez vamos a ser anunciantes na televisión de Galicia, aínda que dito así sone difícil. A televisión de Galicia préstanos interés, préstanos atención especial. Hoxe mesmo había un equipo de televisión grabando, ou hai ainda un equipo de televisión grabando baixo, pero vamos a emitir 100 spots para que en todo Galicia chegue a mensaxe de que o Belén de Begonte admite amigos e que poden vir sabendo que son amigos antes de chegar xa. Mencionei antes tamén, abaixo o Belén ten unha especie de banda sonora para explicar un pouco o que ali está acontecendo. Nos días de maior afluencia parece prosaico, pero vai haber unha churrería aí diante para que nenos ou maiores entreteñan os posibles retrasos na entrada e os fríos, que se compensen tamén os fríos. Temos un acordo coa churrería Las Delicias que nos vai prestar ese servicio. Digo que parece prosaico, pero os que temos nenos, ahora xa son netos, seguro que sabemos o importante que pode ser un servicio así. Begonte do Belén, mencionouno don Jesús. Ahora estamos utilizando Begonte do Belén, pero que temos recordamos que foi no ano 1985 cando os rapaces do seminario de Mondoñedo que dirixía Félix Villares Mouteira escribiu un artículo, ganou o premio e acababa dicindo: este pequeno pobo situado na Nacional Sexta a poucos kilómetros de Lugo, de aquí en diante ben se podería chamar Begonte do Belén. Fai 35 anos. Pois estamos facendo caso. Declaración de interés turístico nacional é unha carreira de fondo, vamos a por todas, vamos a loitar polo tema. Esperamos conseguilo, non sabemos cando. E, por fin, este ano descubrimos que facía 50 anos que Varela nos fixo este logotipo que parece salido do forno ahora mesmo. 50 anos que levamos utilizando este Belén, este diseño do Belén que nos valeu incluso para facerlle unha homenaxe a Varela. Merecias todos os anos, pero nos momentos especiales, pois naturalmente máis. E isto, digamos que foi todo, porque vamos a rematar con música, agradecendo a todos a presencia. Viva Begonte, viva o Belén, sí señor, é un bon desexo para este momento. O remate, os músicos de Músico Crisanto, Tabea Graser e Gerald Vázquez van interpretar en primeiro lugar La Vie en Rose, que popularizou Edith Piaf a nivel mundial, e por fin un tema navideño este Nadal. Gracias tamén pola vosa actuación e con vos remata este acto. Gracias a este maravilloso presentador que xa lle dixen en algunha ocasión que xa lle dixen en algunha ocasión que a verdade é que é un luxo ter alguén como a ti presentando con tanta clase, con tanto estilo e tanto saber facer e saber estar. Non estaba preparado. Baiser les miens, Henri qui s'éperçut sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parlait tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose.
la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Des nuits d'amour à plus finir, en grand bonheur qui prend sa place, des ennuis, des chants quand s'effacent, heureux, heureux à mourir. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il entre dans mon cœur une part des bonheurs dont je connais la cause. C'est moi pour toi, toi pour moi dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui va. Continuamos agora cunha última peciña que, bueno, aquí non se coñece tanto, pero realmente, como el dicía, é a máis navideña. Bueno, está en inglés, pero confiamos en que podedes cantar connosco, non sei se vos atrevedes. Sí? Sí? Un poquinho? Non hai letra, xa está, xa o dixen. Eu sí teño que cantar en inglés, pero vos non. Se me pode dar un tono pa mañana. Facemos un pequeno exercicio e imos por partes, Como vedes, son profesora, entón, bueno, levonos aquí. 1, 2 e... La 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 la. Ben. La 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 la. La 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 la. Outra vez. La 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 la. Vale, un poquinho grave, quen quera cantar. Que apaga arriba. Outra vez. La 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 la. Están listos, ¿no? Sí. Vale. La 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 la. La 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 la. Get to know you better this Christmas, and as we trim the tree, how much fun is
podemos ir ver o Belén precisamente aquí abaixo. Si todos non cabemos na primeira sesión, a mitad vendo o Belén, a outra mitad vendo o museo e logo intercambiamos. Benvidas, benvidos ao Belén electrónico de Begonte. Foi en 1972 cando o animoso cura de Begonte, José Domínguez Pizán, co creador José Rodríguez Varela, quixo representar nun Belén a historia, as crenzas do primeiro Nadal. E converteron Begonte nunha lanzada galilea máis galega e máis fermosa, como proclamou o poeta de luz Serafís Vergara Vilariño. Varela era un artista e construiu a base deste Belén modelando figuras. Toda boa, que A ver, a primeira parte estaba... sí.